Un incendio afectou esta tarde ao fallado dunha vivenda na Ameixida. É o segundo incendio no que vai de semana. Segundo incendio en menos de 48 horas nunha vivenda do lugar da Ameixida en Ribeira. O incendio registrabas esta tarde ás 5 menos 10 no fallado da casa. A cantidade de fume que saía polo tellado dunha vivenda de dous pisos ubicada na estrada que une Castiñeiras-Cotouro alertou os veciños polo que numerosas persoas se achegaron a tau lugar a ver o que acontecía. Na extinción e ventilación da vivenda traballaron os bombeiros de Ribeira e o Gaen. A tal lugar tamén se achegou a policía local. Ambos incendios iniciáronse no fallado da casa. O primeiro deles, o lunes pola tarde, aparecía nun cuarto ubicado á dereita, mentres que o desta tarde se iniciaba nun cuarto á esquerda no mesmo fallado. Todavía se descoñecen as causas deste incendio, malía que todo apunta a un curto-circuito, esta hipótese perde peso hoxe, xa que o cadro eléctrico estaba cortado dende o pasado luns. En ningún dos incendios houve que lamentar danos persoais.